Para estudar e comprender o tempo pasado dende os primeiros seres humanos, existe unha ciencia que se chama historia. Como xa sabedes, isto é unha liña do tempo. Neste caso, a liña do tempo da historia. A historia divídese en dúas grandes etapas: a prehistoria e a historia. A primeira etapa da prehistoria e tamén a que dura máis tempo con moita diferencia, porque dura máis de 2 millóns de anos, é o Paleolítico. O Paleolítico comeza no ano 2 millóns e medio antes de Cristo e comeza coa aparición dos primeiros seres humanos, que se chamaban Homo habilis. Non eran seres humanos como os que hai na actualidade, vale? Os seres humanos evolucionaron moito durante estes 2 millóns e medio de anos hasta converterse nos seres humanos que coñecemos que existen actualmente. Ben, chamábanse Homo habilis pola súa habilidade para traballar a pedra. Hai uns Homo habilis que foron descobertos por primeira vez en Tanzania fai uns 50 ou 60 anos. Ben, durante o Paleolítico traballaban moito o sílex, que é unha pedra coa que facían ferramentas e armas. Hai un aspecto moi importante desta época, que é que os seres humanos eran nómades, non se establecían nun territorio, senón que iban dun lugar a outro, recolectando alimentos, cazando animais, e vivían en tribos como moito de 30 ou 40 persoas. Vestíanse con peles dos animais que cazaban. E unha cousa moi importante que sucedeu durante o Paleolítico foi aproximadamente no 400.000 antes de Cristo, fai 400.000 anos. Descubriron o lume. O lume foi un descubrimento importantísimo. Justamente tamén, fai aproximadamente 400.000 anos, descubriuse en España, nunha zona cerca de Burgos, chamada Atapuerca, un cráneo, que é un dos cráneos mellor conservados. Bueno, o descubrimento foi fai uns anos, de acordo? Quero dicir que o cráneo era de fai 400.000 anos. É un dos cráneos mellor conservados e máis antigos que hai no mundo. Ben, como se descubriu no ano 1992, hai unha historia moi curiosa. Sabedes como lle chaman a ese ser humano que tiña ese cráneo? Miguelón. E chamanlle Miguelón en homenaxe a Miguel Indurain, que foi un ciclista moi bo ao que tamén lle chamaban Miguelón, e que justamente ese ano que descubriron o cráneo iba a gañar o segundo dos 5 Tour de Francia que gañou Miguel Indurain. Ben, o xacemento de Atapuerca é un xacemento importantísimo, onde se estudian fósiles de seres humanos, e atopáronse fósiles de incluso de fai máis de 1 millón de anos. De acordo? Outra cousa importante sobre o Paleolítico son as pinturas rupestres, que é unha das primeiras manifestacións artísticas. Son pinturas que se atopan en covas, normalmente reflexan, digamos, escenas de caza ou de animais, e as primeiras aproximadamente son do 30.000 antes de Cristo. Xa coñecedes porque fixemos unha tarea sobre a cova de Chauvet, que está no sur de Francia, e que descubríronse unhas pinturas rupestres espectaculares. Temos outro exemplo en España de unha cova, a cova de Altamira, que está en Cantabria, e que ten unhas magníficas pinturas rupestres tamén. Ben, seguimos pasando os anos e no ano aproximadamente 8.000 antes de Cristo pasamos o Neolítico. Dura moitísimo menos que o Paleolítico, vale? Dura, pois, 3.000, 4.000 anos o Neolítico. Cando comeza? Cando se desenvolve a agricultura e a gandería. Cando os seres humanos comezan a
criar animais para o seu consumo, comezan a cultivar alimentos e, polo tanto, comezan a vivir de maneira sedentaria, convértense en sedentarios, é dicir, viven nun mesmo sitio. Antes eran nómades, agora sedentarios. Durante esta época, e tamén debido un pouco á agricultura e á gandería, o ser humano comeza a producir, nalgúns casos, máis alimentos dos que precisa ou máis cousas das que precisa. Comeza así algo moi importante nas relacións humanas, que é o troco. Comezan a cambiar unhas cousas por outras. A mí me sobran uns alimentos e cambios por outra cousa. Tamén se fixeron inventos como o tear, co que tecer, e como o muiño de man, co que facían fariña. Aproximadamente no ano 5000 a.C. comeza a idade dos metais. O ser humano comeza a ter a capacidade de extraer metais e convertilos, traballalos e convertilos en ferramentas, en armas, e o que se chama metalurxia. A idade dos metais ten a idade de cobre, a idade de bronce e a idade de ferro. Durante a idade dos metais, os poboados comenzaron a ser máis grandes, incluso algunha vez rodeados de murallas, de pedra e barro. Surdiron oficios como de guerreiro, e pasaron outras cousas importantes como inventos, como o barco de vela, como o arado, moi importante na agricultura. Realizouse tamén o uso da roda, cada vez a roda usouse máis, eso pois cambiou moito e mellorou o transporte, por exemplo. Non todas as zonas estaban no mesmo momento, de acordo? Vamos a facer un viaxe agora cara á Península Ibérica. Na Península Ibérica, o que é España e Portugal, o que agora é España e Portugal, aproximadamente no século III, no século II a.C., estaban os povos prerromanos, que xa vimos tamén. E en Galicia estaban os galaicos, que vivían en castros, era o coñecido como cultura castrexa. Imos ver agora un castro que está preto de Ourense, vale? Vinde comigo. O castro de Santomé está situado nun monte e desde él domínase, e dominábase daquelas, unha gran parte de territorio. Eso era moi importante para eles. Ademais, a carón do monte, debaixo, hai un río, o río Loña. Era outra cousa importante de cara a establecerse nun territorio. Ben, esta é unha parte do castro de Santomé. En ela temos restos desde antes dos romanos, é dicir, dos galaicos, dos povos prerromanos, e sobre eses restos foron construindo despois cando o castro foi conquistado polos romanos. Entón aquí hai restos que van dende o século I ou II a.C. ata o século III aproximadamente despois de Cristo. Eu agora estou no que é un atrio que era o que como lle chamaban aos patios, e detrás de min temos 4 ocos que correspondían a 4 habitacións. Como digo, estes son restos galaico-romanos. Pero antes disto, antes de que os romanos chegaran á península, noutros lugares aparecen os primeiros documentos escritos, finalizando así a prehistoria e comezando a historia. Aparece a escritura. Aí se considera que comeza a historia. Ben, a historia divídese tamén en varias etapas. A primeira é a Idade Antiga, que vai dende o 3500 a.C., como dixemos, ata o 476 despois de Cristo, que é cando cae o Imperio Romano, cando desaparece o Imperio Romano. A Idade Antiga é a idade das grandes civilizacións, das primeiras grandes civilizacións, como a civilización egipcia,
ou a antiga Grecia. E posteriormente, Roma. Roma construiu un imperio que dominou gran parte de Europa e do mundo mediterráneo. Os romanos tiveron un gran desenvolvemento na planificación das cidades, en parte debido á importante construcción de obra pública. Acueductos, calzadas, pontes. En España temos restos de obra pública romana, importantes restos como o acueducto de Segovia ou, por exemplo, a ponte romana de Ourense, que servía para pasar o río Miño, era parte do que era a Vía Nova. Hai outros restos romanos en España. En Galicia, por exemplo, temos a muralla de Lugo do século 3 despois de Cristo. Esta ponte é do século 1 despois de Cristo. Temos tamén o Teatro Romano de Mérida, onde se facían representacións, aínda se fan algunhas. A romana estaba formada por homes libres e escravos. Dentro dos homes libres había ricos, xente que vivía de rentas, había cidadáns comuns que eran máis pobres, tiñan máis dificultades para subsistir, pero eran cidadáns romanos e tiñan bastantes dereitos. Os que non tiñan dereitos eran os escravos. Os escravos eran posesións dos seus amos. Tiñan únicamente a posibilidade de deixar de ser escravos comprando a súa liberdade ou se o seu amo xa concedía. No 476 despois de Cristo comeza a Idade Media. A Idade Media vai desde o 476 despois de Cristo ata o 1492 despois de Cristo, que é o ano do descubrimento de América. Os historiadores elixiron o ano dun acontecemento importante para considerar que nese momento acaba unha etapa e comeza a seguinte. E por último temos a Idade Moderna. A Idade Moderna vai dende o 1492 ata o 1789, ano no que sucedeu outro acontecemento moi importante, que foi a Revolución Francesa. Dende o ano 1789 ata a actualidade estamos na idade contemporánea, aínda que quizáis xa estemos entrando na seguinte etapa, idade digital.